Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas correspóndelle a un novo poeta que a nosa compañeira Marila Abad aporta ao movemento cultural Nós a xente do reloj. Trátase de Prema Rafael Rodríguez Ridley, e tan só un adolescente, o que alo menos a min prodúceme unha grande satisfacción compartir con el espazo no noso grupo. Prema é amor, e este mozo evidencia na súa palabra a que hoxe porei voz no seu poema ilustrado pola súa compañeira de estudos, Sara Rodríguez Cid, que regálannos no número 18 da nosa revista e leva por título Ámote. Ámote, mírote e deséxote. Ti és como o sol, brillante e perfecta. Os teus ollos relocen como a lúa. O teu ollar é profundo como o mar. Quixera bicar os teus labios e decirche todo aquilo que con palabras non podo. Todo o que te desexo. Grazas, Prema Rafael.